Temos a fortuna de contar hoxe con dúas persoas desta comarca dos Ancares que destacan polo seu cariño e apego cara a estas terras onde naceron. Cariño que reflicten no seu día a día, pero, sobre todo, na súa produción artística. Un como poeta, Toño Núñez, e Alfredo González coa súa música. Damos as grazas por achegarse onda nós. Este acto nace a raíz da segunda edición do libro Poemas de amor en outono, de Toño Núñez. O Instituto adquire para a biblioteca varios volumes, e a partir de aí xorde a posibilidade de organizar este acto coa presenza do autor e de Alfredo, que pon música a varios poemas do libro. Organizámolo encantados de contarmos con eles, xente que pensa, crea, se compromete cos Ancares. Presentamos. Alfredo González Vilela é natural de Castelo de Becerreá. As súas primeiras actuacións como cantautor efectuounas en Lugo no ambiente estudiantil de protesta e loita de principios dos 70. Realiza as súas actuacións en centros galegos, casas de cultura, asociacións veciñais e culturais, concellos, festas de barrio, tanto en Cataluña como en Galicia. Compartiu escenario con figuras importantes, como Andrés do Barro, Fuxan os Ventos, María Manuela, Ana Quiró, Toxos e Xestas, Quiro, Toxos e Xestas, formou parte do grupo Petapouco no ano 1979. Fundador do grupo de folk galego Zoa, no Centro Galego de Barcelona 1998, co que se acompañou na grabación do seu disco Diáspora, e co que conseguiu un recoñecemento importante da crítica. Cofundador do grupo tradicional galego Raxa na Lousa, no ano 1999, co que conseguiu grandes éxitos nas súas actuacións. Durante os meses de verán en que ven vivir a súa casa en Castelo, participa en múltiples festivales por toda Galicia, como o Filandón de Músicas do Caurel e o Festival dos Ancares, que el mesmo organiza dende fai 10 anos. O director de cine Andrés Boteira escolleu unha cantiga de Alfredo para fondo musical da súa exitosa película Tro. O seu futuro está en seguir compoñendo e interpretando música en galego, castelán e catalán, e para que o noso idioma teña algunha representación xusta a carón doutras linguas. Toño Núñez. Toño Núñez vive e pensa na súa Navia natal e vive e actúa comprometido coa nosa cultura, a nosa lingua e coa comarca. Naceu en Navia de Suarna no 1959. Estudou magisterio e exerceu como mestre de educación infantil durante máis de 2 décadas. Actualmente traballa no Instituto de Educación Secundaria de Palas de Rei, onde imparte clases de lingua e literatura galega. Recibiu o premio Ángel Fole de Narrativa. Tamén é autor de libros infantís, artigos de opinión, poemas, relatos e traballos didácticos, que publica habitualmente en xornais galegos, libros, colectivos e revistas especializadas. Non quere que se fale moito del, e imos vos transmitir o que Toño Núñez di de si mesmo. Cobro nómina de mestre, escribo algo, canto un pouco. Así, devagariño por amor, como arregos vou sementando versos. Pero non sei tocar a guitarra, nin o acordeón. E gústame moito, de cando en vez, escribir artigos de opinión. Tamén devezo polas cereixas, xa que logo, home de moitos oficios e non tantos beneficios, mais, vivo ben, moi ben, por veces ata son feliz. Sí, son un home outonizo, ás portas da invernía. Hai moitos anos fun un neno, rapaz, mozo de aldea, moi tímido e acomplexado, pero a vida foise volvendo xenerosa comigo e fun perdendo o medo. Agora son un destemido, un arroutado, mais, outras veces, aínda un cobarde. E vou así, engordiño pola beira da vida, camiño da morte. Amén. Feita a presentación, imos comezar o acto. En primeiro lugar, o alumnado de primeiro de BAC do curso de Afondamento de Lingua Galega, convertido en coro poético, vai interpretar o poema Andoriña, do libro de Toño Núñez. A continuación, xa lles damos a palabra e a música de eles. Camiñando ao son do río. Camiñando ao son do río. Camiñando ao son do río. Falábanme de ti os paxaros na mañá, co seu doce e ledo rechouchío. Doce e ledo rechouchío. Doce e ledo rechouchío. Falábanme de ti as augas limpas, que te viran bicarme no solpor. Bicarme no solpor. Bicarme no solpor. Falábanme de ti as borboletas, Que reboaban no meu corazón. No meu corazón. No meu corazón. Ti, a dormida da miña primavera, fuxiste deixando orfos os meus ollos, deixando as miñas mans baleiras. Agora tan só vivo de recordos, tan só vivo de recordos. Grazas. É para min un gran honor estar aquí no meu pobo con esta xuventude, co futuro da nosa terra, que sodes vos. Lémbrome dos meus tempos tamén en Lugo, dentro das murallas de Lugo, desa gran Lugo romana. Tive a sorte tamén de estar así como vos, estudando o bachillerato, despois unha carreira, en internado, pasando frío e néboas das que había abundantes ali na nosa cidade querida de Lugo. Hoxe estamos aquí para honrar a nosa fala, para espallala, para ser testigos e testemunhas por todo o mundo de que o galego non se ha de perder, porque nós querémolo así, os galegos. E donde vamos nós, vai a nosa fala e vai a nosa cultura. Para todos vos quero empezar con un tema que fixen letra e música ao noso pobo, a Becerreá. E estreino este ano no Festival dos Ancares que facemos cada ano aquí na Sala de Cultura. Vou no facer gostosísimo para vos, que sodes precisamente os herdeiros da cultura galega para o futuro desta comarca. Becerreá. Todo nos Ancares é un verxel para gozar, e ver o seu sol, ver o seu luar. Esa é a miña terra na que sempre hei de soñar. Galicia, nosa nai, nosa casa, noso lar. O libro en que aprendemos a paz e a libertad, o noso mar aberto, horizonte no bar. Galicia é noso leito cando chegue o final. Os galegos por o mundo fan da terra a súa bandeira, mensaxeiros da cultura de da nosa raza celta. Unha gaita con morriña fai chorar calquer galego, se está lonxe vira xiña, aínda que torne do ceo. Becerreá é o meu pobo, non hai verde como o seu. Todos nos Ancares é un verxel para gozar, e ver o seu sol, ver o seu luar. Esa é a miña terra na que sempre hei de soñar. Galicia é nosa nai, nosa casa, noso lar. O libro en que aprendemos a paz e a libertad, o noso mar aberto, horizonte no mar. Galicia é noso leito cando chegue o final. Galicia é nosa nai, nosa casa, noso lar. O libro en que aprendemos a paz e a libertad, o O noso mar aberto, horizonte no ar. Galicia é noso leito cando chegue ao final. Eu son. Eu son Balbino, un rapaz da aldea. Como a quen dis, un ninguén. E ademais, pobre. Porque da aldea tamén é Manolito, e non hai quen lle tusa, a pesar do que lle aconteceu por causa miña. No verán ando descalzo, o poquente dos camiños faime alancar. Magóanme as areas e nunca falta algunha brocha para espetárseme nos pés. Érgome con noite pecha ás 2 ou ás 3 da mañá para ir cogando, restrebar ou xuntar monllos. Cando amañece, xa me doi o lombo e as pernas, pero o día comeza. Sede, sol, moxardos. No inverno, frío. Ganas de estar arreo ao pé do lume. Muiños apeados. Faladurías de neves e de lobos. Os brazos son como as peteiras para encolgar farrapos. Murnas, fridas, dedos sententos. Que saben desto os nenos da vila? Eles ignoran o que eu penso mentres boto ao corpo un gurrucho de caldo con broa. Ou o que sinto cando estou no monte pingando, aterecido, vendo por entre a chuvia unha fantasma bretemosa entre cada árbore. A aldea é unha mestura de lama e fume, onde os cans ouvean e a xente morre cando está de Deus, como di a madriña. Os rapaces somos tristes. Enredamos, corremos tras dos foguetes e aterrimos, pero somos tristes. Temos a pobreza e os trafegos da terra aniñados nos ollos. Eu quixera andar mundo, ir por mares e terras que non coñezo. Nacín e crieime na aldea, pero agora sinto a pequena, estreita, como se vivise nun cortizo. Teño pensamentos que non lle podo contar a ninguén. Algúns non me entenderían, e outros chamaríanme todo. Por eso escribo. E despois durmo como a unha pedra. Quedo desatafegado, libre, como se me quitasen de enriba un bocón. Cousas miñas. E tamén de Smith, o capitán que estivo na guerra, e cando voltou para a casa, púxose a escribir todo o que lle acontecera. Así está nun libro que me trouxo o landeiro. Se eu fixese un libro. Deixo aquí o enceto de Memorias dun neno labrego, que moitos de vós e moitas de vós supoño que en algún momento teredes lido, de don Xosé Neira Vilas. Cando eu lin por primeira vez este libro, Memorias dun neno labrego, e coñecín a Balbino, pasoume non sei que por dentro. Eu de alguna forma sentíame plenamente identificado con Balbino. Eu era un neno da aldea. Igual non queda ben, pero penso que podo dicir que era un neno pobre. E eu tamén quería escribir un libro. Ser da aldea naquel tempo non tiña nada que ver con ser da aldea o que a realidade que vivides vos hoxe. Ser da aldea era un estigma. Eu lembro os tempos aínda en que xa non só da aldea, xa non só na cidade, perdón, senón incluso na vila. A vila de Navia é pequena, pero naqueles tempos era bastante, comiñas, señoritanga. E miraban por encima do ombro os nenos e as nenas da aldea. Isto, afortunadamente, perdemos noutras cousas. Nisto, hoxe en día, os rapaces e rapazas vestides igual, falades igual, mesmo hai un aspecto que me dá algo de pena. Vivindo na aldea hai moitos rapaces e rapazas Que non sodes da aldea. Vou explicar un pouco, o aguillado. Quero dicir que facedes a mesma vida que fan os rapaces das cidades. As vosas familias, o único que vos piden é que traballedes aquí no centro de estudos e que deades un bo rendemento académico. É un traballo en Palas de Rei, máis menos, seguramente hai un paralelismo moi grande con esta realidade, e ali as rapazas e os rapaces, pois moi poucos hai que participen xa das labores do campo. Pero isto sería un debate moi longo no que non me vou deter. Comecei por esta moi sentida e cariñosa homenaxe a don Xosé Neira Vilas, que ademais, curiosamente, eu tive a sorte para min de coñecelo aquí en Becerreá. Cousas da vida, que dicía aquel outro home. Nun dos certames da Pipa, unha asociación cultural que había aquí e que convocaban os certames de poesía e narrativa, eu participei, deron un premio e xustamente aquel ano estaban de convidados Xosé Neira Vilas e a súa compañeira Anisia Miranda, e foron eles os que me entregaron, non me acordo agora se si ela, penso que os que me entregaron o agasallo que concedían por aquel premio. Entón, como os dicía, isto para min foi moi significativo. Eu onde me criei, eu criei-me a medio camiño a cabalo da aldea e da vila, medio en Vila Meixide, unha aldea de Navia, cerquiña, e medio en Navia. Eu quería escribir un libro. Como dixo o compañeiro na presentación, eu era un rapaz moi tímido e complexado. Só diante do papel me desaparecía a vergonza e a timidez. Entón volcaba o que me remoía a min dentro, volcaba no papel. Pero bueno, tamén é moi longo de contar. Temos problemas de tempo, entón quero antes de seguir, por suposto, agradecer dende o máis fondo ao IES de Becerreá, ao seu director, ao profesorado en xeral, representado por Fernando, director, pero especialmente que, digamos, con quen establecín a comunicación para que este acto chegase a realizarse, con Antón Bau, e aínda máis con Margarita Cadenas, amiga de vello, que foi un pouco tamén a través de quen iniciei a posibilidade de estarmos hoxe aquí, a Alfredo máis eu, Alfredo veciño voso, eu daí abaixo, moceei en Becerreá de novo, con pouco éxito, pero intentei, non? Bueno, non vou a ser tan humilde, botei hasta mozo. Perdónme moi fácil. Quería dicir que moi agradecido isto que lle pedín a Antón, porque eu a través de Margarita, pois, conectei, pero despois entereime que mercarades uns libros para a biblioteca e para min era unha satisfacción enorme compartir con vos, bueno, máis alá do valor literario que poidan ter os meus textos, a cuestión afectiva. Eu, como a Balbino, quixen escribir un libro e conseguino, un libro de recolleita e de auto-homenaxe. Unha auto-homenaxe que me quixen dar a min mesma lá polos 50, que non poido ser, vinme sumido nunha depresión un tempo e consolidouse aos 55. Un libro moi egocéntrico, xa digo, dunha auto-homenaxe que me petou a min, como dicía o noso "porque me peta", Celso Emilio, e me deu a gana, non? Entón, bueno, tiven a sorte de que me acompañaron no proxecto persoas moi valiosas, na música, no audiovisual, porque outro dos meus empeños era que acompañar o libro dun audiovisual, e quedei moi contento, moi satisfeito do resultado do proxecto, porque realmente aínda foi máis alá do que eu esperaba dese proxecto nun momento determinado. E isto que pedín de poder compartilo con todas e todos vós, aínda medrou este desexo ao saber que unha vez que coñecín a Alfredo sendo de aquí, Alfredo coñecino, bueno, pola internet esta, polo Facebook. E comezamos a mando o libro, non sei como se mandei, se nos coincidiu e yo pasei. O caso é que aos poucos días empezo a recibir poemas musicados de Alfredo, que ten toneladas de música dentro de sí. E, bueno, pois, Para min era emocionante aquela experiencia, non? Entón digo, pois sería bonito que un día estiveramos coa rapazada de Becerreá, pois mostrándolles un pouco poemas que ao final algún fala de Navia, pero outros son dos Ancares en xeral, e acompañado de Alfredo coa súa música. E conseguimos. Eu certamente dun tempo para esta parte a vida está me tratando moi ben. E como vos dicía, e iso lóxicamente dalle a un seguridade. Non me vou enrollar moito máis, moi agradecido de estar aquí con todos estes vos. Unha vez que deixemos que remate a visualización do libro, se tedes algunha pregunta, con toda a confianza do mundo, eu respóndovos encantado. Sempre con unha certa acotación do tempo para deixarlle a Alfredo tamén que vos deleite coa súa música. Por lo tanto, agora pasamos logo á visualización dese DVD, no que de todos os era un poema por cada ano de vida, por lo tanto, daquela tiña 50 anos, 55, perdón, ao final, e son 55 poemas, deses entraron no DVD, sei se son 16 ou así, que son máis centrados na... Bueno, máis, pareceu a mí, máis visuais, e de acompañalos de unha montaxe audiovisual. Por lo tanto, despois, se queredes hacer alguna pregunta, encantadísimo, contéstovos, e agora pasamos logo á visualización. E todo porque sí, sal ferido de poesía, porque na poesía queda todo o que queda despois de peneirar a vida. Vou producir todos, son. Somos son, somos voz, somos palabra, somos terra, somos pobo, somos fala. Navia. Un río, un castelo, unha ponte, uns fillos que sementan fillos lonxe, unha muralla de tesos acinchados, dous feridos de taberna nunha noite, unha praza, un muiño, unha fonte, unha copa de país no buchinche, unha feira morrendo sen remedio, unha moza solteira por despiste, un borracho, un afogado, un folgazán, un cemiterio lóbrego en Penasinceira, unha paisaxe parda no setembro, unha paisaxe rexa en primavera, unha igrexa, un cura, unha campá, unha muller lavando no largo, unha troita collida no Curveira, un inverno longo como un parto, unha viúva, un vello, un tolo, unha xeada moreada 20 días, unha porta pechada ás 11 da mañá, un fatado de cans de romaría, un neno, unha vaca, un pranto, un pescador co cesto ao lombo, un burro tirando dun arado, unha estrada retorta, un papo roibo, un neno, unha vaca, un pranto, un encoro que ha de vir unha noite, uns veciños armados de berros, uns políticos decidindo dende lonxe, un neno, unha vaca, un pranto, unha agora de vellos e de mortos, de esquecemento e de abandono, un porvir negro como a un corvo, un neno, unha vaca, un pranto, Navia, un pobo, o meu pobo. O avanzado. Os recordos son como a pombiñas brancas que aniñan na nosa memoria. O avanzado era un oasis no albor da infancia. Despois veu a desfeita. Coiteros de timidez, rapazas en flor, Miradas á espreita, a presa do médico, Forrocois, sus penas, o pozo da madre, o rabión, as lameiras, o alargo, vales, as uriceiras, que foi delas? Quen nos levou a primavera? Futuro imperfecto. Xa non volverei a Vilameixide en primavera. Xa non volverei gozoso a apañar por xuño as cereixas á lameira. O meu barrelo de neno, o meu barrelo. Nin as castañas no outono, nin as noces das nogueiras, nin dos pumares as mazás primeiras. Ulo os seus prados, ula as súas leiras, ula a casa do souto, que foi delas? O meu planeta de neno, todo o meu planeta. Xa non volverei a Vilameixide en primavera, a Sunavia, o canto, a Rebordela, a Granda, as cruces, a Pumarega. Mudaron as searas a pan en barbeitos vizosos de toxos e xestas, de caxivas, de carpanzas e silveiras. Ulos carros cargados de vida cara a unha morte sen tregua. Tan só quedan as pegadas das rodeiras no leito lítico dos camiños desertos, poboados de baleiro e de ausencias. Ulos mollos, os marrotos e as medas, aquel olor a erva seca e a fornada recén feita. Soa quedou a fonte, só o naval a monte, só as paredes que me acolleron cando sempre era inverno. Soa quedou xa, e sen lume, a paleolítica lareira. Sós quedaron escano, o guindastre, o tres pés, o pote, a garmalleira, as andoriñas no portal, as cochosas na figueira, as vacas, as cabras, as ovellas. Sós, en Freixís, Fermín e os avós, no regazo da nai terra. Soa, deixeite soa, miña querida aldea. Sós Ancares. Nos Ancares xa non queda, por máis que me pese, semente de folerpas. Nos Ancares unha néboa mesta agocha os lugares agochados, enfariñados de ausencia. Pariu o orballo na friaxe, pingas acedas que son pranto de estériles primaveras, o pranto do desespero, o pranto da soidade, o pranto da desfeita. Fuxiu a pita do monte, fuxiu a corza branca da esperanza dos seus prados as silveiras. No Cuiña, no Tres Bispos, no Mustallar, esmorecen de tristura os capudres e as acibreiras. O pranto do cuco, o pranto do xílgaro, o pranto da laverca. En Curuxedo, no Pando, en Penedo, nos seus camiños desertos, inzan bravas as bidueiras. O pranto da vaca, o pranto do xato, o pranto da ovella. Detrás, outros coma eles morrerán cos seus mortos e pecharán as cancelas. Nas casas valeiras de pedra ferreal, por loitar co silencio, estalan as queixas das madeiras. E choran as fontes, e choran os regueiros, e choran as fervenzas. Consumarás a derrota. Aceptaremos mansos, resignados, acataremos a sentenza. Ula as raíces, ula a memoria, ula a esencia. E choran as ablairas, e choran as xestas, e choran as cerdeiras. Quero sementar a esperanza, quero creer no milagre, quero poder coa impotencia. Perrun sós polos ancares, lobo ferido polas poutas do progreso que trouxo a decadencia. E choran os lousados, e choran as paredes, e choran as xanelas. O pesimismo que me abrangue non medra en min porque sí, é froito da evidencia. Nos ancares xa non queda, por máis que me pese, semente de folerpas. Nós somos eses, somos nós, os habitantes da fraga que aloumiña o pai miño cando a súa beira pasa, o que amence na Irimia e percorre a gran chaira. De pedra é a nosa cerna, de choiva a nosa alma. Onte súbditos de Roma, hoxe xente emancipada. Fillos de labregos rexos e de mulleres escravas, irmáns de Fole Manuel, netos de María Castaña. Galicia é a nosa aldea, Lugo é a nosa casa, a muralla, o noso berce, o galego, a nosa fala. Muralla. Muro ancestral de sangue e pedra, cerco protector, abrazo amigo, balado acolledor que das abrigo á cidade que no teu solar medra. Da estirpe dos fillos de Lug fogar, mi milenaria nai que nos defende, baluarte secular que non se rende diante dos ventos da serra e do mar. Por sempre matria musa serás, da xente que habitamos esta fraga e a que chegue tamén a acollerás. Celebro ser pola da tua saga e tango por ti as miñas campás, música que se alonga e non se apaga. Adiante. Aos meus alumnos de onte, hoxe e mañá, na voz de quen falo. Onde o sol pinta solteiros e a terra bicomar, no rodicio do tempo xermolou un falar. Ali, onde a choiva regalía e o vento un agarimo, onde as fontes son canción e as veas son os ríos. Ali, no berce dos celtas, dos romanos pousada, nunha volta do camiño, agromou a nosa fala. Do son cholima do outeiro, onda nova de mar, carantoña de vento, eu son cantar de paxaro, acorde de fonte, raíz de carballo. Eu son folla, eu son voz, eu son palabra. Eu son elo na cadea, amencer de esperanza, semente da nosa fala. E ti calado. Polo Miño baixaba a morte, e ti calado. A noite dormiuse nas cuncas dos teus ollos calados, dormiuse para sempre. Para sempre as túas mans deixaron orfas as mans miñas, e ti calado. O sangue callou nas veas do teu corpo calado, a cor de cadáver aniñou nas túas meixelas caladas, callou para sempre, aniñou para sempre. Para sempre a miña mirada quedou baleira de ti, os meus oídos xordos de palabras túas. Baleira para sempre, xordos para sempre, e ti calado. Meu pai é comunista. Meu pai non vai á misa. Meu pai traballa os domingos. Meu pai é comunista. Meu pai ten unha fouce, comunista. Meu pai ten un martelo, marxista. Meu pai ten un arado de pau, leninista. Pero tamén ten unha vaca, capitalista. E catro fillos que manter, masoquista. Meu pai arrea feixes de toxos, gadaña erva de curveira, bota e recolle a colleita. Meu pai erguese ás 6 da mañá e vai plantar pinos para o Icona. Meu pai foi a Francia clandestino a traballar na madeira e non cobrou unha peseta. Meu pai é comunista. Pobre meu pai, non entende os meus versos. Poema de amor en outono. Bate o vento do outono na fiestra dos meus días. As feridas da ilusión van pechando. Marelean as follas dos castilos no souto escuro, como aos meus cabelos. Se miro para atrás, xa me perdo na distancia do camiño andado, pero albisco ao lonxe a infancia. Mais, aínda vou, como a un neno desprezado polos nenos, enchendo os recunchos baleiros que deixades. Aínda miro cara abaixo. De vez en as horas dos días, como de vez o meu capital de vida. Xa vou canso de dicir sí cando penso non, pero sigo sendo cobarde, a pesar de que xa sei que vallo tanto como a esa folla esmorecida, como a esa minúscula formiga, o mesmo que a vos. E xa presinto a noite, pero non teño medo, porque te teño. Non estou só. A miña beira reboan dúas pombas brancas que enchen o aire de esperanza, e sempre estás ti, e as árbores que plantei. A túa voz quente escorrenta o frío dos meus pesadelos, e as túas mans rescátanme da cova dos agoiros cando me perdo. Pero volverei a dicir que sí, aínda que pense o contrario. Como un náufrago que loita sen forzas no mar da incomprensión e sucumbe. E seguirei facendo versos para vingarme. Vingarme. De quen? Eu que sei. Ai, a poesía. Onde vai a poesía do home? Quen mudou a poesía? Pérdome no labirinto das palabras opacas que pesan como lousas, pero sigo aquí, teimudo, amoreando leña para o inverno. A primavera foi dura e fría, abondosa en desexos, abondosa en carencias, abondosa en complexos. Pero descubrín o amor e tamén o sexo, esa forza que sae dos adentros, irreprimible, misteriosa, e vai deixando tras de sí un ronsel de vida e morte. O sexo pode o todo, pero xa non é o que era. E chegou o verán e trouxo a miña beira, e vin a luz nos teus ollos que viñeron para alumar o meu camiño de néboas, como fachos escintilantes no cárcere escuro das miñas soidades. E o frío baleiro do desamor derreteuse nos teus beizos. E o sexo deixou de ser desexo, e sementamos xuntos a vida, e xa temos colleita. Bate na fiestra dos meus días o vento do outono para lembrarme que existo. Seguen matando os homes, uns en nome do poder que conquistaron, outros por acadalo, outros non sei por qué. Mais eu, engaiolado, resisto a carón do teu lume. Pero ai, non o esquezo. Un día chegará a noite, quizais no inverno, agardarei por ela o teu abeiro. Soidade. Na boca da noite, as guedellas da néboa poboan a rúa vella. Ti non estás. Camiño só pola beira das oleiras, coa coitalada da soidade chantada nas costas. Esa cobra que me enrodela como castiro a hedra, esa foula de fume que sae do fondo da furna dos meus adentros, esa foula que me abafa, esa foula que me afoga, esa foula que me anega, e enche de baleiro este momento, como pesan as follas do almanaque das ausencias, como pesa o frío desta casa deserta que aborrece, como pesan os meus osos que se arrastran como pedras, como pesan. Vou cara a ningures pola autoestrada da noite, á procura dun sono que me arrole, para esquecerte, sequera, un pouco. Chove. Chove a cotío e fai frío. Choveu sen descanso. Chove nestas horas enchoupadas de culpabilidade e desacougo. Chove nos ombreiros de pizarra que esteñan os neais baleiros do meu pobo. Chove. Chove nas terras fumegantes e ermas do lugar, nos paraugas de follas murchas que poboan o souto, no lombo mollado da serpe de cristal que engorda pinga a pinga o seu caudal. Chove, e a choiva enrabechada semella unha cortina esfiañada que esconde a paisaxe verde gris do outro lado do río. Chove na tardiña que xa morre, e na miña conciencia. E a choiva anega e disolve a miña rebeldía. Escoito falar da desfeita e dos nenos que morren de fame na Arxentina, pobo irmán. E as palabras se esvaran pola casca húmida que protexe a miña comodidade egoísta. Fago mo xordo. Chove. Chove na miña conciencia que ve pasar con desagrado a procesión das pateiras e mira para outro lado. Chove e non escampa. Necesitaría dormir. Dormir para esquecer A paranoia palestina, a hipocrisía do xigante pai, que xoga como un neno caprichoso á guerra para garantir a paz. Esquecer a traxedia do sur, a prepotencia universal dos vencedores, o cheiro das grandes palabras, xusticia, solidariedade, dereitos humanos, paz, OTAN, ONU, liberdade, o cheiro abafante da miña cobardía. Xa é noite, escura e dura, segue a chover fora, teño asolagada a conciencia, asolagada e negra tamén, como a noite que me envolve, como a eses barcos piratas que pintan de negro o noso mar, e despois todos a disparar canóns de fume e demagoxia. E eu aquí, manso, sen facer nada, agochado tras da ventá, disparando palabras. Vou dormir, a ver se podo. A vida. A vida é un sarillo, unha rede de camiños, unha muller sen esperanza, un home no precipicio. A vida é un intrafémero que vai de navio ao infinito. Ti ías para o norte, eu pasaba cara ao río, libro de follas caducas e índice indeciso. Gustaron os teus ollos, gustaronche os meus rizos. A vida é unha batalla de invencible inimigo. Levaba sede nos beizos, a min chovíanme bicos. Unha viaxe sen retorno, a vida é un labirinto. Collémonos das mans e adentrámonos no abismo. Un feixe de promesas, a incerteza onde habito. A vida é o teu sexo, o meu fogar clandestino. Un poema inconcluso, inzado de nihilismo. A vida, pinga de seme, óvulo, ventre nutricio. A vida é un deserto, un oasis de cinismo. A vida, colo de nai, tecelá de agarimo. Dor, fame, noite, soidade, a voz quente dun amigo. A vida son as túas mans que me escorrentan o frío, ese intre que devala de interminable lirismo. A vida, a túa palabra que arreda o meu pesimismo. Un futuro inseguro, un presente impreciso. A vida, a túa mirada, faro no que eu me miro. Derrota irrenunciable, un sopro de optimismo. A vida son os teus peitos, santuarios da libido, olfarada de paixóns, afarada de egoísmo. A vida é o teu compás, que sinala o meu destino. Prepotencia, orgullo, ambición, seimeira de hedonismo. A vida, ese desterro, ilusión, soños, delirio, ese lume que se apaga, ese verso que persigo. A vida é a metáfora da morte que presinto. Agora ando engaiolado a cabalo do tempo, gastando o tono. Levo xa os petos baleiros de sentenzas, cheos de silencio. Foi esmorecendo a ilusión, branquearon os cabelos. Cada mañá lavo na fonte de Cachán as feridas da humanidade para poder encetar outra páxina do vivir con folgos novos. Cada noite peneiro, escéptico, as verdades aprendidas e concédome, egoísta, o doce perdón do sono. Pero ás veces atópome culpable de ser home e aplícome a penitencia desacougante do insomnio. E navego a deriva no mar revolto das causas perdidas e sigo tendo medo, o mesmo que cando era neno. No meu horto xa hai datas que non nace un amigo, mais aínda non esgotei a colleita de amizade e sinto viva a melodía da voz xílgara das nosas fillas. E aínda é tempo de que nas polas do teu corpo lanzal e nas follas do teu cabelo Aniñen os meus bicos tenros, que choven mentres morro outro día dos meus beizos. As árbores e as follas do meu xardín e tamén as pedras engalanan de esperanza pesimista as miñas horas incertas. E vou así, aquel outrado, pola beira da vida, camiño da morte. Nada. Somos sol, somos vento, somos auga. Terra, pobo, fala. Somos voz, somos son, somos palabra. Pó, río, lama. Somos raíz, somos folla, somos cana, luz, noite, alba. Somos lume, somos cinza, somos nada. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Lela, lela, leliña, por quen eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixe e ten compasión de mí. Sen ti non podo, sen ti non podo vivir. Non me deixe e ten compasión de mí. Sen ti non podo, sen ti non podo vivir. Dame alento das túas palabras, dame celme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor. Dame alento das túas palabras, dame celme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor. Non me deixes e ten Xanete a parte de... Además, eu quería aquí unha foto con xuntos, non? Fundamentalmente escribo que serían poemas, ou para mí son, por lo menos, pero tamén, de vez en cando, hai tempo máis, escribí algún conto que outro, algo de narrativa. Vou ler unha historia. Titúlase Bar Cadenas. Hombre. Deixámolo aí. Pero non era de mar. Era ouro. Isolina saiu choer as pitas no galiñeiro e notou nelas que andaban revoltas, desacougadas. Algo ventaban as pitas. A tardiña fora morna e a noite ia caendo con preguiza. Corría un airín da Fonsagrada que, por momentos, aínda abalaba ben a folla dos castiñeiros. Logo habían vir as primeiras castañas. Quen non acababa de chegar era o seu home. E iso que lle insistira abondo para que non fose, que tiñan que cocer aquela tarde. Pero, xa se sabe, facía o que quería. Perdían os amigos, o viño e as cabras. Poñese a xogar e a beber e esquecía as ansias. Pero ela, a boa hora, que había facer? De arrepentirse por ter casado con el, xa estaba farta. Non lle quedaba outra máis que levar a penitencia con resignación. Fora do xogo e da bebida, non era mal home. Ora que, cando bebía, mira que yo repetira. Non vayas hoxe a becerrar, Manuel, que estamos sin pan e hai que cocer esta tarde sen falta. Veño a tempo de sobra. Só vou ande don Xermán, que querei de levarlle hoxe a máis tardar o testamento do tío para que poida estudalo mañá. Antes das 5, tô de volta. Has vir, home, has vir, como a sempre, ás tantas da noite. Que non, muller, que hoxe non me embeleño. Sabía ela de sobra que non habería milagre. Era unha guerra perdida, sendo sábado como era e tendo desculpa como tiña, non lle había que facer. Antes de entrar na casa, sentiu a curuxa por entre as sombras do souto. Un escalafrío percorreulle as carnes e deixoulle o corpo moi aqueloutrado. Menos mal que o can se lle veu cofar nas pernas e lle deu un algo de valor. Pedro de Leivas acabou de erguer a parede cun bo pedazo de tarde por diante. Sentíase ledo por ter rematada a faena con tempo para ir a becerrear. Morría a semana e acaía darlle algo de festa ao corpo. O sábado era o día que máis lle gustaba. Quedara con Pascual de Nelos en baixar a vila para probar o viño novo e para botar a partida no Cadenas. O aire que fixera os últimos días de setembro arrincara un pumar vello e este derrubara a parede da cabeceira do horto das Berzas e atollara o camiño. E aquela mañá non puidera empezar o labor porque, despois do aire, deran chover e non houbera maneira. Como xa abrira o tempo, decidira poñerlle mans á obra. E déraselle ben o chollo. Recolleu as ferramentas e cavilou en botar un celtas mentre se recreaba mirando para o traballo cumprido. Era un home curioso e gustábanlle, as cousas ben feitas. Sentou na mesma rolla do pumar caído e contemplou cheo de satisfacción a faena rematada. Mentres acendía o pito, acordouselle que o domingo quedaran en ir ela e a súa muller comer a Lugo, a casa do seu irmán máis vello que traballaba na Fixa. Ata daquela, dende que casaran, ningún ano perderan de ir ao San Froilán. Ora que, a partida do sábado, aínda que tivese que volver antes do que tiña por costume, non lle quitaba ninguén. Diso nada. Pero, antes de acabar o cigarro, uns berros ás súas costas interromperonlle aquel intre de goce. Virou de súpeto e recoñeceu o seu fillo Pedrín, que lle acenaba dende aventado cuarto e chamaba por el a voces. Papá, papá, ven axiña, que xo ven que quere parir, pero o xato non lle sai. Sen tempo a apañar as ferramentas sequera, arrebolou a cabicha do cigarro ao chan e botou as alancadas cara a casa, cheo de preocupación e moi contrariado. Os seus pensamentos, como a un xerro de barro que lle caese das mans, fixéronse llanacos nun repente. Esfumáronselle co fume da última chupada. Como era posible, se aínda non lle chegara o tempo? O seu gozo nun pozo. Nin partida no cadenas, nin rabo de gaito. Leandro, aquel home baixiño, áxil de movementos e minguado de carnes, de ollos vivos como os dunha cobra, o mesmo que as súas mans, pousou o pantalón no mostrador, espetou a agulla no agulleiro, quitou os lentes e fregou os ollos con pracer. Despois, pasoulle o ferro. Estaba canso. Levaba todo o día cosendo sen parar para cumprir con aquel encargo e, por fin, rematar a tarefa. Aquel pantalón de tergal quedáralle como a unha pera. Sentiuse plenamente satisfeito. Había un cacho que tiña ganas de mexar, pero, por non parar antes de rematar, aguantounas. A fin, botouse fora e dirixiuse cara a casa, cara atrás da casa. Ali, debaixo da parra, vendimada de había pouco, dispúxose a verter augas, non antes de espreguizarse ás anchas. Como a todos os sábados que facía bo tempo, agardaba un paseo pola estrada de Navia. Iría ata a horta que tiña en Ouselle, apañaría unhas mazás e volvería entre lusco e fusco para a casa. El non era home de cantina. Vivía do seu traballo e para o seu traballo e para a súa muller. Non tiñan fillos. Deus non quixera darlles. Nos primeiros tempos, isto enchérao de frustración. Co paso dos anos, acabara por afacerse. El e a súa Lola entendíanse ben e, a falta de pequenos, conformábanse con iso, co agarimo da muller que lle tocara en sorte. A máis, unha sobriña dela, de Lola, a Martiña, viñera sendo case unha nena a aprender a coser e, como quen di, criárase con eles e enchera en parte aquel valeiro. Aínda non rematara de aliviar cando oiu a Lola que lle falaba dende a cociña. "Leandro, remataches o pantalón do mestre?" "Justamente, acabo de deixalo listo agora mesmo." "E envolvíchelo?" "Xa o farei á noite. Ata mañá non ven por el." Non, que o vin eu antes na rúa e díxome se llo podías achegar ata o Cadenas, que había estar el ali a esas horas. Sei que quer levalo mañá á misa." "Sí, ben o sei, pero así xa non podemos ir ao Selle. Se vou ata ali, terei que tomar algo e farase tarde. E ben sabes que non me gusta nada ir á cantina. Lévasllo ti?" "Home, non me pidas iso. Xa iremos mañá ao Selle." De moi mala gana, pero resignado, Leandro envolveu o pantalón e marchou cara ao bar Cadenas. 6 de outubro de 1968. Facía xusto un ano que marchara da casa. Un ano que lle pareceran 10. Moitas foron as veces que pensara en volver, en pedirlle perdón á súa muller. Aquel xenio e aquel orgullo que o anegaban non lle deixaran dar o paso. Tampouco ela tomara ningunha iniciativa para facilitarlle o camiño. Pero agora estaba decidido a facelo. Un ano fora tempo de sobra para decatarse de que cometera un enorme erro. Un erro que estaban pagando os dous por igual. E, o peor aínda, eran os nenos. En canto volvese daquela viaxe a Galicia, iría visitala. Tragaría todo o seu orgullo e diríalle que non podía vivir sin eles. Confiaba en que puidesen entendelo. Cavilando nestas, notou que os freos do camión non lle respondían. Vaya sitio para fallaren os freos. As últimas curvas do Cereixal e a baixada Becerreá sería unha proba moi difícil de superar aínda para un conductor avezado como a el. Confiaba en ter sorte e en poder dirixir o camión cara a algún desvío sen perigo. Con mestría foi domeando a máquina nas dúas revoltas que lle quedaban, pero a velocidade ia en aumento. Xa avistaba as primeiras casas e entrou na vila sen poder facer outra cousa que tratar de amansar a aquela fera. Había algúns coches aparcados na rúa principal, persoas polas beirarrúas e cruzando dunha para a outra. E o coche de liña ao paso. A xente xa se decatara do que acontecía e berraba loucada avisando do perigo. A pesares de que o camión era un obús incontrolable, deu librado da liña. Unha rúa en costa á dereita. Ali podía estar a salvación, pero había uns nenos xogando. Imposible. E aquela casa ao final da recta, como podían ter feito ali unha casa? Déixame volver á miña casa, meu Deus. Soubo que a traxedia era inevitable. Con desespero, deu lido o letreiro: Bar Cadenas. O avó fora a Cuba e volvera pobre. A miña avó sempre dicía que o avó era un soñador, que moitas ideas nos miolos, pero poucos calos nas mans. Eu, daquela, pensaba que iso quería dicir que soñaba moito polas noites. Eu tamén era, xa que logo, como a meu avó, un soñador. Por iso, o admiraba tanto. Tempo andando, souben o que quería dicir a avoa. O avó, sempre que ia a Navia, traía un feixe de periódicos vellos baixo do brazo e, despois, pasaba o día lendo neles. E a avoa pasaba o día mandándolle facer algo. O avó oía e calaba. Meu avó tiña amizade co boticario de Navia e este era quen lle subministraba os xornais atrasados. Guardáballos e cando se vían, dáballos. Ás noites, sobre todo no inverno, sentábase no escano a carón da cociña, collíame no seu colo e líamos. Eu moito medraba con aquelas lecturas e coas súas explicacións. Tería 5 ou 6 anos cando me leu aquela noticia que tanto me impresionara. Un camión, seguramente sen freos, acaba empotrándose contra o bar Cadeas de Becerreá. 2 mortos e varios feridos entre os clientes do bar. Supoño que a vos nada vos dixa o bar Cadeas, pero existiu nesta vila. Quen teña algo de curiosidade pode preguntar máis cos pais, quizás xa aos avós, perdón, estou un pouco espeso. Que pasou ali? Eu dou unhas pinceladas, quixen recrear esta historia que, de verdade, a mí impactárame moito cando aconteceu. Nada máis. Agora xa quedades en compañía de Alfredo, o que quede de tempo. Grazas, Toño, por relatarnos esta historia que me caeu a min a 10 metros, precisamente. Estaba eu na cafetería Barrera xogando ao futbolín. Era como un de vos. Pero non a contes, Alfredo. Non a contes. E sentín un estrondo moi grande como un terremoto. Saímos fora e encontramos a desgracia que el agora fixo ese relato tan ben feito, non? Tan acertado. Eu vivino en primeira persona, a 10 metros, é dicir, foi horroroso, porque un xoven ve certas cousas que quedan grabadas para toda a vida. Anduriña xa a fixeste desde aquí, pero vou na facer eu musicada, que é unha das primeiras que fixen do libro de Toño. Falábanme de ti as bulideiras, pedriñas do camiño, son do río. Falábanme de ti cedos paxaros, co seu doce ledo rechouchío. Falábanme de ti as augas limpas, que te viran bicarme no solpor. Falábanme de ti as boloretas que reguaban no meu corazón. Ti, Anduriña, miña primavera, fuxiche deixando orfos os meus ollos, deixando as miñas mans así valeiras. Agora tan só vivo de recordos. Ti, Anduriña, miña primavera, fuxiche deixando orfos os meus ollos, Deixando as miñas mans así baleiras. Agora tan só vivo de recordos. Bien, da miña colleita teño un tema dedicado para vosotros que sodes loitadores por a nosa cultura e por a nosa historia e por ser de Galicia no mundo. O destino é noso. Letra e música miña. Que caen do ceo centellas e raios e pedras tamén, aínda que as nubes reventen de cheas los tregos e trono por riba de nós e caian a eitos chuzos de punta e lenguas de cobra que as bruxas nos den. E loitaremos xuntos con forzas unidas, vencendo a xustiza que cuampa folga. Berremos con forza, o destino é noso e que as nosas vidas imos defender. Berremos con forza, que o destino é noso e que as nosas vidas imos defender. Bien, e agora acabamos todos xuntos porque espéranos os coches para ir aos nosos fogares, aos nosos povos, e vamos a acabar todos xuntos, que seguro que coñecedes un pupurri que teño amañado aquí, que vai composto de os de Marín e despois o Candil. Así que vamos alá e podemos facelo todos xuntos, que así quedará constancia no vídeo para os medios. É dunha xuventude como vos, que se ve que sodes xuventude sana e con ganas de traballar e de ser o noso futuro. Nosa Señora do Carmen que nos deu vento en popa, Nosa Señora do Carmen que nos deu vento en popa, que somos los de Marín, levamos la vela rota, que somos los de Marín, levamos la vela rota. Por río abaixo vai unha troita de pie, corre que te corre, que na poidera coller, que na poidera coller, que na poidera pescar. Por o río abaixo vai unha troita pa mar. A raíz do toxo verde é moi mala de arrincar, a raíz do toxo verde é moi mala de arrincar, e os amoriños primeiros son moi malos de olvidar, e os amoriños primeiros son moi malos de olvidar. Maruxa, si vas ao río a lavar, non pete la roupa que a pode rachar, que a pode rachar, que a pode rachar. Maruxa, si vas ao río a lavar, pasei por a túa porta e mirei por o ferrollo, a ladrar a túa nai meteu un pau por un ollo, meteu un pau por un ollo, ai la lelo, ai la la la. chus, chus. Apaga o candil que fai moita luz, que fai moita luz, moita claridad. Apaga o candil e achegue ata cá. A tua nai é chiculate e o teu pai chicolateiro. A tua nai lambe as cazolas e o teu pai lambe os pucheiros. E o teu pai lambe os pucheiros. Ai la lelo, ai la la la. Apaga o candil, Marucha, chus, chus. Apaga o candil que fai moita luz, que fai moita luz, moita claridad. Apaga o candil e achégate acá. Apaga o candil, Marucha, chus, chus. Apaga o candil que fai moita luz, que fai moita luz, moita claridad. Apaga o candil e achégate acá. Moitas grazas a todos. En nome de Toño, o seu libro Amores en Outono, e máis deste servidor voso e veciño, Alfredo González Vilela. Eu son emigrante, por eso non vos conozco, porque hai 40 anos que estou fora de aquí, do pobo. E cando era un neno máis ou menos como vos, marchei a Lugo a estudiar e xa non, apenas voltei, solamente para vacacións. Por eso que dende lonxe conservo as miñas raíces, gracias a Deus, porque para min é unha satisfacción conservar o noso.